somos un grupo de traballadores que preocupados polo agoteo incesante de expedientes de regulación de emprego e o incremento de paro de precariedade, creemos que é imprescindible aglutinar os conflitos e ao mesmo tempo dar unha resposta global a un problema que se está taquellando desde un xeito individualizado en cada empresa. Esta situación xa non é exclusiva das empresas privadas, tamén afecta xa o que é a administración pública e a situación tamén tende a empeorar. O mesmo goberno que decretou a reforma laboral entende que este ano vai haber 650.000 traballadores que engrosarán as filas do desemprego e as previsións non son nada halagüeñas tampouco para o ano 2020. Polo tanto, entendemos que a reforma laboral non se fixo para xenerar emprego. Ao mesmo tempo que isto ocurre, pois empresas da contorna da comarca e da cidade da Coruña pois están recurrindo a expedientes de regulación de emprego para reducir a xornada laboral e ao mesmo tempo aproveitan a mesma regulación para proceder ao despido rápido e prácticamente gratuito. Esa era a finalidade que tiña realmente a reforma laboral e contra ela convén tomar as medidas pertinentes e demostrar que non estamos de acordo con ela na folga do día 29, participar activamente na folga do día 29. A situación xenerada por este goteo incesante de desemprego e precariedade foi analizada no seu momento polos traballadores despedidos da Torre de Hércules e polo grupo laboral do 15M e chegamos a conclusións anteditas que a esta situación fai falta responder non solamente dun xeito global, senón activando os mecanismos de resposta social que temos ao noso alcance, potenciando a solidariedade cas empresas, entre as empresas e da sociedade en xeral, ca situación de paro e de desemprego que vive cada vez máis a cidade e a contorna da Coruña. Por eso, o que fixemos foi plantear esta plataforma Coruña en Loita, que quere aglutinar e aglutina xa de feito xa non solamente os traballadores despedidos da Torre de Hércules e o grupo do 15M, sino un grupo moi amplio de traballadores con problemas e de empresas que están en crisis e parados en xeral. Animamos a todo o mundo que vive unha situación desta índole a participar activamente nesta plataforma que é comunitaria e plural. Evidentemente, a situación sindical que vai ter cada un contra estes problemas que afectan non solamente a cidade da Coruña, sino a súa comarca. Sí, toda a línea de objetivo como primeiro acto, digamos, desta plataforma, non? Será a manifestación que faremos conjuntamente o día 25 de marzo, este domingo ás 12 da mañá, salindo do obelisco, marchando cara a María Pita. Ese vai ser un primeiro acto que faremos nesta plataforma, que, bueno, como ben explicou Xosé, é unha plataforma plural a que todo o mundo pode participar. De feito, convidamos a todo o mundo a participar porque, bueno, si aí está o tema da Torre do 15M, pero, bueno, non somos os únicos. Isto é unha situación, pois, de precariedade laboral que afecta a todo o mundo. Metemos traballadores tanto públicos como privados, están traballando con nós sindicatos sin ningún problema, empresas, é dicir, a idea é aglutinar un pouco, globalizar os esforzos, as loitas, porque todo o mundo sabe que non se pode estar dividido, non? Nesta situación de precariedade laboral. Hai que unirse en contra de ideales políticos, en contra de, obviando todo tipo de cousas. Temos que ser unha forza unida, porque o povo é a solución desta situación e o povo ten que estar unido. Hai que globalizar as loitas, as peleas, non? Digámoslo como queramos dicir, pero ese é o sentimento desta plataforma, non? Un pouco aunar esfuerzos
que todo o mundo se senta representado e apoiado por nós, non importa que sexan 4, 13, 50 ou 300 traballadores, temos que estar unidos nesta loita, eso non o podemos obviar. Evidentemente esta plataforma está aberta a todo tipo de colectivos, traballadores en paro, traballadores sin prestación, desamparados, xente indignada, non son colectivos, tamén a asociación de veciños. Invitamos a todo o mundo, todo tipo de traballadores, como se dicen, tanto públicos como privados, que se sentan na obligación de un pouco respostar ante esta situación, non? Estudiantes, colectivos, como dixen, é dicir, nos pretendemos facilitar esa unión, que todo o mundo que se sinte na rúa, se sentir da rúa, de que se un vas por un lado, o outro vas por outro, eso neste momento o povo non se pode permitir estar dividido, ten que estar unido máis que nunca, e por eso foi o objetivo principal desta plataforma A Coruña en Loita. Eso invitamos a todo o mundo a participar na manifestación do domingo e a participar tamén no que é a plataforma, que como ben dixo Xosé, é unha plataforma aberta e a cual convidamos a todo o mundo.